Unha ex profesora de francés. Estive moi contenta aquí. Gracias a vos. Ola, queridos ointes e espectadores, benvidos a un novo programa de Irregulares. Hoxe entrevistaremos a unha ex profesora de francés deste o noso querido centro, Laura Ferro. Que tal? Pois moi ben. Hola, que tal? Alégrome moitísimo. Se queres comezamos coas preguntas. Veña, dalle. Pois imos aló. Por que elixiches ser profesora de francés? Ui, pois, mira, eu sempre quixen ser profesora de secundaria. Cando un decide esta profesión ten que decidir a súa especialidade. Eu, cando estudiaba bacharelato, tive unha profe de francés moi boa e bueno, decanteime por esa materia. Moi ben. Vivirías nalgunha cidade a que foras anteriormente de intercambio cos teus alumnos? En Francia, claro. Pois, Por suposto. bueno, xa vivín ali, en Francia, non sei. Creo que Nantes é unha das miñas cidades favoritas. O norte, bueno, na rexión de Países do Loira. Eu creo que sí. Aparte, os teus compañeros saben que mola moito. Pois moi ben. Ti que sí, muller. Podes nos contar algunha historia interesante que che ocorrera nun intercambio? Como cal? Salseo. Salseo. Das que se poden contar, queres dicir? Home, sí. Porque houbo de todo, sabes? Un gato que sufriu un percance, non sei se sabes. Que máis? Logo había unha alumna que non lle gustaban as verduras e estivo 7 días comendo verduras. Que máis? Non sei. Bueno, creo que o que máis me gustou así de anécdota, bueno, non anécdota, realmente unha actividade que fixemos foi a de, bueno, unha visita que fixemos o Mont Saint-Michel, que creo que vos falei a vos o ano pasado desto. Pode ser. Pode ser. Iso, fomos á abadía. E bueno, a verdade é que nos tocou unha guía turística que, bueno, que era un pouco, vamos dicir, aburrida, un pouco lenta. O sea, o que dicía era moi interesante, pero era moi redundante, todo o rato. Entonces, claro, xuntáronse o frío, a fame, o sono, bueno, xuntouse así un pouco todo e acabamos todos un pouco delirando e con risas e demais, pero bueno, así como anécdota das que se poden contar. Voume quedar con esa. Pois non. Ti que crees que é máis difícil? Aprender castelán ou francés? Eu creo que é máis ou menos igual de difícil ou igual de fácil, porque como as dúas linguas son linguas romances, bueno, pois teñen un pouco as mesmas complicacións. Sí que é certo que quizáis o francés é un pouco máis complicado a hora de escribilo, porque, bueno, ben sabes que hai moitas letras que non se leen, moitas, vogais que cando se xunta con outras vogais pronunciase de outra maneira, esas cousiñas. E, bueno, quizáis iso sí que sexa máis difícil, pero logo, bueno, se te fijas, o cantos alumnos, cantos compañeiros tes que cando chegan a cuarto da ESO son capaces de manter unha conversa en francés sinxela, obviamente, pero só con 4 anos de estudo e con moi poucas horas á semana, non? Que temos, bueno, ben o sabes, 2 sesións... Non sei. O sufriches. Iso igual tes que preguntarlle a algunha compañeira que tivo que aprender as dúas linguas. Anotaremos. Outra cousa que o fagamos, pero... algún alumno teu foi vivir ou traballar algunha cidade francófona? Pois de que eu saiba non, porque os meus alumnos son moi novos. Teño alumnos que xa acabaron a universidade e non o sei, a verdade é que como lles perdín a pista, pois non o sei. Pero igual, si, teño alumnos que decidiron estudar francés despois na carreira, teño varios, pero é o máximo que sei. Igual foron logo de Erasmus, non teño nin idea. Pero seguro que estarían preparados, Segurísimo, bueno, por favor. Sentiches un cambio así moi grande de cultura, costumes, etcétera, ao vir a España? O vir eu a España? Sí. A ver,
É que eu viñen con 3 anos. Entón, claro, creo que non sirvo moito de exemplo. Aparte, como eu son neta de emigrantes galegos, como moitísima xente que coñecerás, pois realmente os meus pais, que os dous son galegos, tiñan pois a mesma mentalidade que temos aquí, quero dicir, mesmas maneiras de ver a vida, de, pois eso, o mellor a hora de preparar as comidas, ou, sabes, miña nai pois fai moitos pratos típicos suizos ou franceses, é o único que podo iso. Pois ata aquí chegou a entrevista. Ah, xa rematou? Sí, xa rematou. Non sei se tes algo máis que comentarnos ou... Nada, non. Non? Non. Bueno, pois moitísimas grazas por acompañarnos. Gustaríame darche un pequeno regaliño. Isto é aquí precioso. Ai, que guai. Para vostede. Moi ben, moitas gracias. Moitas de nadas. Bueno, pois ata aquí o programa. Non esquezades seguirnos nas nosas redes, estar pendentes dos próximos programas e de todo. Así que, adeus, pasalo ben e unha aperta. Moitas grazas. Moitas grazas, Manuel.